tempo, como estás? Genial, hai mil anos que non te vexo. Estás guapísima. Fui o primeiro que vi no armario. Todos nós mentimos algunha vez nas nosas vidas, xa sexa consciente ou inconscientemente. Un estudo da Universidade de Estados Unidos demostra que de promedio solemos decir 10 mentiras diarias. Iso sí, según a especialista Claudia Castro, a mentira máis frecuente que solemos decir é «estou ben» cando nos preguntan como estamos. Preguntaránse a que ven todo isto nun tema que trata sobre a alimentación. Pois ben, como consecuencia destas mentiras diarias estamos sometidos a engaños frecuentes. Algúns poden resultar insignificantes, pero outros poden chegar a danar a nosa saúde. Preguntaránse, como? Pois cos anuncios publicitarios. Gran parte dos anuncios publicitarios anuncian comida. E din que tomar os seus produtos é completamente saudable, cando isto non é de todo certo. A isto chámaselle publicidade enganosa. E disto imos falar hoxe. Feito por... Erika Blanco. Adrián Lista. Jessica Blanco. Vimos do IES Plurilingüe Pedra da Águia, Camariñas. Pensamos que os eslóganes dun produto din a verdade e comprámonos para mellorar a nosa saúde. Moitas persoas miran a etiqueta para mirar o que lle pon, pero nunca nos preguntaremos que os produtores que lle poñen en realidade. Un exemplo é que o seu eslogan diga que o iogur é bo, as bacterias que ten é bo para o sistema inmunitario. Para iso necesitan probas científicas e enviar a Comisión Europea. Se son firmes, apróbano e axudan a vendelo con esas razones. Se non son firmes, recházano. Moitas persoas pensan que a tomar un produto que nos axuda a nosas defensas, tomalo habitualmente pode ser beneficioso, pero aí nos confundimos, porque tomar algo en exceso pode ser perxudicial para o noso corpo. Moitas empresas saben que o consumo de lácteos e froitas non é habitual, así que utilízano para o seu favor. Un exemplo que che podo dar é o zume 100% natural, que en realidade non pode ser natural, tan natural, porque non pode durar tanto tempo no refrigerador. Outro exemplo que che podo dar son as lambetadas en azucre. Moita xente quere deixar de tomalas e baixar peso, pero toman isto pensando que beneficiará. E en realidade, o azucre é cambiado por outras grasas que ten a mesma caloría. E despois de todo isto, estas serían as solucións. Que o goberno este de acordo con crear unha asociación neutra fora da empresa que evalúe os alimentos. Tamén poderíamos crear un semáforo que nos diga se un alimento é saudable ou non. Preguntaredes vos, como? A través das tres luces. A vermella indicaríanos que o alimento non é saudable. A laranxa diríanos que ten un ingrediente que non é beneficioso para a nosa saúde. E a verde diríanos que é un alimento saudable como a fruta. Que se intentaría lograr con esto? Que a xente se dede cuenta o que está a levar a boca. E tamén sería unha forma divertida de interactuar cos alimentos. Outra solución sería investigar sobre o alimento. Porque hai moitos alimentos que din que son lights cando non o son. Moitas veces tomamos alimentos pensando que son sans cando non é así. Por exemplo, uns cereais de almorzo enriquecidos con vitaminas e minerais pensamos que son saudables, pero non nos fixamos na súa etiqueta nutricional. Vemos que teñen moito calcio, ferro, vitaminas, pero tamén teñen fariñas. O que temos que facer é informarnos sobre o alimento. O que podemos facer é fixarnos sobre a información do alimento. Tamén hai que investigar sobre o alimento, porque moitas veces engánanos. Preguntaredes vos, como? Fan campañas publicitarias insinuando que o seu alimento é beneficioso, cando non é así. Non o din abertamente porque non poden, debido a que non teñen as evidencias científicas que respalden a súa idea.
pero a mellor solución sería abrir os ollos e crear un hábito no cal nos informemos sobre o alimento. Pode que ao longo invirtamos un pouco máis de tempo en facer a compra, pero ao final a nosa saúde agradeceríanolo. Este sería un hábito moi saudable.